Bos días, benvidas e benvidos a esta cuarta sesión de Derivas. Hoxe gustaríame empezar recordando os conceptos máis importantes que levamos visto ata agora. Falábamos que avanzar no proxecto pode implicar, primeiro, descubrir cales son as limitacións que temos, porque buscamos expresións sin interferencias, nin creativas nin técnicas. É dicir, interferencias creativas referímonos a quero expresar unha emoción ou unha idea, pero non sei que imaxes utilizar, que motivos retratar, como construir unha serie de imaxes que dean pistas sobre o que quero transmitir, interferencias técnicas, que cámara utilizar, como configurala para conseguir un determinado efecto, como empregar a luz. A proposta era partir de 3 ideas básicas para a elaboración dun proxecto persoal. Unha era que nos implique emocionalmente. A implicación emocional vai axudarnos a evitar lugares comuns ou a repetir imaxes xa moi afianzadas no imaginario colectivo. En definitiva, axúdanos a sacar unha parte de nós, a parte que nos fai distintos. Outra cousa era que se vincule con algunha outra disciplina creativa á parte da fotografía. Esa vinculación pode ser evidente, pois, por exemplo, se acompañamos as nosas fotografías de textos nosos, ou esa vinculación pode axudarnos a canalizar a idea. Por exemplo, pois intentando recrear a atmosfera dunha película que nos guste. Outro punto era pois inspirarse na obra ou traballo de algún creador que nos interese ou nas sensacións que nos produce esa obra, que pode ser pois, música, literatura, cine, obra plástica, etc. Falábamos tamén de que o feito fotográfico nace do que somos. E iso é o que debemos expresar. Pero como facelo? Os traballos e procesos creativos doutros sérvenos para explorar e ver cales son as vías que nos podemos aplicar a nós, as vías que nos funcionan, que nos encaixan. Aquí, pois, dependendo da persoa, pois temos varias opcións. Unhas persoas, pois, quizás necesiten unha ampla documentación sobre o tema que van tratar, e nese caso, o proceso de investigación xa forma parte do propio proxecto, e incluso pode converterse nel. Verémoslo agora con un pouco máis de detalle máis adiante. Outras persoas pois, lanzaránse a unha visión máis intuitiva e estética e establecerán un diálogo co obxecto de estudio máis sensorial. A hora de buscar vías e a hora de ver obra, pois, bueno, hai moitísimos recursos na rede. Vou comentarvos pois, un par de recomendacións que podedes utilizar para ver obra e traballo de autores, de fotógrafos. Bueno, hai unha cousa moi pasa que narramos pois, unha abundancia notable de libros de fotografía, fotolibros. Bueno, pois hai xente que se dedica pois, a gravar o pase de follas dos fotolibros, o que nos dá unha oportunidade fantástica de empaparnos da mellor fotografía e de ver proxectos completos. Temos aquí, por exemplo, un caso dun dos grandes da fotografía, que é Robert Frank, con un libro que marcou época. Robert Frank de nacionalidade era de nacionalidade suiza, pero fixo un traballo moi importante nos Estados Unidos, que non tuvo ningún éxito editorial cando saliu, pero pasados os anos convertiuse nun referente da fotografía. Bueno, pois aquí hai un vídeo, por exemplo, pois, onde podemos ver pois, a maioría das imaxes que hai nese libro. Outro caso, pois, Trent Park, tamén un libro icónico, pois temos aquí un vídeo onde podemos ver pois, moitísimas imaxes dese libro, que despois máis adiante, se queremos, pois poderemos adquirir, sempre que, claro, sellen edicións que non esteñan agotadas. Poñovos un caso xa, non encarándonos a Galicia, un caso de Tono Arias, que tamén é fotógrafo profesional, unha das persoas máis relevantes en Galicia a nivel de fotografía. Ten unha librería dedicada case exclusivamente a fotolibros en A Estrada, e aparte é un fotógrafo excepcional. É un fotógrafo que se sale do común.
E, bueno, ten aquí unha serie de traballos sobre o Entroido que vos recomendo que o vexades. Son 3 exemplos de fotolibros, hai moitísimos máis que podedes ver con total comodidade. Más cousas. Falábamos tamén de facer anotacións en papel. E as anotacións en papel, a parte de que nos permiten materializar ideas, concretar ideas, poden ser un camiño excelente para confeccionar un libro de artista. Falamos do que é un libro de artista. A veces o proceso é máis importante que o produto final. Non debemos considerar o proceso como unha especie de espera ou un mero traxecto para chegar a unha meta. Trátase de consideralo como unha parte do resultado ou incluso como resultado. Falaba anteriormente de que podíades ir anotando ideas e camiños para a súa elaboración. E aquí ábrense máis posibilidades. E ademais ábrese o que pode ser algo paralelo ao proxecto ou o mesmo proxecto. Para afondar nesto, vou compartir unhas imaxes sobre libros de artista. Bueno, o concepto de libro de artista moi amplo, e ven a ser pois, como algo parecido, que pode ser un cadro, pois, unha obra que máis materializada, porte dos que máis frecuentes, pois estabilizada con algún obxecto que ten forma de libro. Entón, pois, bueno, a idea podemos expandila todo o que queiramos. Mostro vos algunhas imaxes. Ángeles, se podes facer pois, unha pequena descripción do fotolibro que estamos proxectando na pantalla. Imagino que son estas 3 primeiras fotografías que mandaches, que son sobre Sí, libros. son as primeiras, sí, son sí. sobre libros, sí. Eu, a verdad que aí que me fixen así unha idea, na rede musística utilizamos moito o recurso do bodegón, e para min aí fixeches bodegós, no bodegón hai naturezas mortas, pois estos libros pois son, realmente son seres inanimados, pero o bodegón ao mesmo tempo podenos retratar, e a ti está te retratando tal cual, porque o retrato é o conocemento da persona. A ti interesa a fotografía, interesa a imaxe, e aí reflejache nos imágenes. Encima imágenes, o que estabas tú comentando ahora, de libros, todos relacionados con imágenes, con fotografías, pero claro, no bodegón non solamente poñer arriba dun espazo plano, unha mesa, unha superficie, poñer obxectos, non, está en colocalos, en buscar a luz, o primeiro é un folleto moito máis sinxelo, como que con imágenes como de macacos infantís, de cousas así de monigotes, digamos, e é un folleto moi blando, ¿no? O que chamamos de tapas blandas. Entonces, vamos, como me explicaron a mí e como xeu, son luces claras, aí xogas ca claridade, pero na segunda foto xa buscaches outro formato de libro no que son o que chamamos tapas duras, o libro é máis consistente, xa ten outra forma, mentras que no primeiro poñes moitas imaxes, aquí buscaches, eu penso, porque vese nun lado que quixeches facer un pouco aquí de dios grego de crear o teu propio animal múltiple, como un minotauro ou un centauro, tú aí tes a cola de tigre e a cabeza de cabalo, que se vease un pouquiño nun deses. E o terceiro xa é o típico bodegón no que hai moitos obxectos, pero tamén obxectos, aí vese totalmente, estás totalmente retratado, a imaxen é o que te importa é buscala, porque as páxinas están abertas, e vense imaxes, vense debuxos, vense fotografías, pero sempre buscando a imaxe. Bueno, sí, comentar simplemente que, bueno, son imaxes tomadas que me parecían que ilustraban ben o concepto, son de Rafael Pérez Israeli, un artista que as compartiu con licencia Creative Commons, e creo que ilustran moi ben a idea do que é o fotolibro. Hai tamén algún autor distinto. Vamos pasar ao seguinte. Sí, dime, Ángeles, sí. Son as outras tres nas que se ve o traballo da persoa cando está... Ajá, moi ben, sí, estamos nesta, sí. Sí. Bueno, aí tamén se ve que o fotolibro
todo o libro, inda que é un obxecto, leva moito das persoas. Por un lado, todo o que vai no libro, que vai impreso, é traballo de persoas, pero aí vese tamén un pouco... por outro lado, é unha maneira de que tamén introduces o factor humano, ou se non son túas, que se introduce o factor humano nas fotografías, porque aquí vemos na primeira das tres, como as agrupo eu, na primeira das tres, vese as maus da persona que está encuadernando no libro, e na terceira xa se lleve incluso a cara, todos os elementos, como non sei, ese traballo artesanal, que esas ideas dunha persona que se reflejan nun libro, como despois tamén as persoas son as que lle van dando forma, e como na última vese un contraste moito da luz oscuro co libro moi en claro, e como hai uns fíos que nos deixan, que nos dan espazo para que nos podamos introducir dentro deses libros. Moi ben. A ver, a min gustaríame comentar sobre as imaxes nas que aparece a persona, que o fotolibro, pois, bueno, máis ben o libro de artista, que me gustaría a min chamalo como libro de artista, porque pode haber imaxes e pode haber moitas outras cousas, como un obxecto que nosotros podemos construir, un obxecto que podemos construir pois, con papel de periódico, que podemos construir cunha bolsa de papel da compra, que podemos construir, pois, por exemplo, collendo a nosa libreta de primeiro de EXB ou de ESO, e facer unha viaxe emocional polas vivencias da nosa infancia. E despois tamén interésame moito o feito de que un libro de artista, pois, podemos expandilo, como podemos ver nesta imaxe, na que hai eses fíos. Realmente podemos construir o libro de artista nunha escultura. Podemos facer un libro que incluso seña dinámico, un libro que se mova, que vamos ver ahora un exemplo. Vamos, isto tamén sería un libro de artista, pero esta foto na que aparece como se fora unha estrela, Ángeles. Sí, eu chamei a estrela, sí. Esa, a parte do libro de artista, bueno, dicen que para saber, viaxar e ver. Eu vexo pouco, gustaba moito. Dicen viaxar, ler e ver. A min o de viaxar chiflame. E aí eso recordoume casi tamén como unha especie de folleto de viaxe, destes que se plegan moitísimo, moitísimo, e acabas podendo meter nun espacio pequeno, pero que se os pandes, sirveche para empapelar unha parede de habitación. Entón aí, pareceme super chula esa estrela, porque ten como unha doble visión. Tú podela ver de frente, entón aí, como xogaches tamén cas cores, cas luces, que a iluminación, hai un fondo moi oscuro, e en vertical vemos esa estrela clara, o que é o folleto así expandido, o libro expandido, pero se ves desde arriba, o que é a estrela, que ten unha das persoas que me describiu molestouse en contar 15 puntas, pois desde arriba a estrela oscura, e o que lle fai o contorno de limitación que é o folleto é claro, o sea que a estrela que ves de frente, de pé, en vertical, é clara, pero a estrela que ves desde arriba é oscura, e é super chula, e para min, eu aí quixen ver un pouco, pois eso, as viaxes, as veces que ahora mesmo nos están limitadas, pero que son unha maneira impresionante de coñecer o mundo e de adquirir coñecemento. A min interésame moito esta imaxe no sentido que nos saca da forma típica que teñen os libros. Se nos fixamos esa estrela, ten unha parte pola parte de atrás que está rota, que nos permitiría plegalo, tal como comenta Ángeles, permitiría convertilo nun folleto grande, nun folleto que ten moitas máis follas que un folleto normal. Pero que unha vez aberto, que se expande, ten tridimensionalidade e convírtese puramente nunha escultura. Non só pasa a ser unha obra de arte, sino que pasa a ser un libro e pasa a ser unha escultura. Pasamos á seguinte. Isto tamén é interesante. A min a seguinte foto, esa totalmente a infancia, porque a min parece este tipo de libros, cando eu era pequena chamábanse, creo, chamábanse cuentos vivos, son estos libros que cando abrías as páxinas eran extendibles, eran como en 3D. Bueno, esos libros non os tiña calquera, eu xa vou fazer 49, e na miña época esos libros non tiña calquera, a min daba moita envidia esos libros, e aí, pois a min pareceme unha modalidade de libros que son unha pasada, estes libros que son móviles, que son como en 3D, que parecen unha pasada, e aí vese
unha imaxen, creo que se ve unha imaxen como se fora a carroza de Cenicienta ou así, unha carroza dese tipo, é un arboliño, é unha boneca e tal. E a min esos libros achivo retratarme a infancia é un pouco a esos libros que eu non puiden ter, vamos, poucos puiden ter dese estilo. Pois sí, efectivamente. Outra forma máis de expandir o libro de artista, pois sería crear recunchos dentro, formas que se modifican cando vamos pasando as follas. Bueno, hai un sinfín de posibilidades a hora de crear o noso libro. Vale, pois seguimos con outras cousas que vimos en anteriores edicións. Falamos tamén ca música. A mí gustame moito utilizar a música tamén como metáfora. E víamos e comentábamos que cando estábamos vendo pois, o vídeo de César Morán que imagináramos que en vez de ser un músico que era un fotógrafo que estaba interpretando o mundo á súa forma. Non? Facíamos un paralelismo respecto da interpretación ou da músico e ou da fotógrafa. Podíamos dicir que a música se expresa a través do músico ou da música e que a fotografía se expresa a través do fotógrafo ou da fotógrafa. Para ir un pouco máis alá e poñer un exemplo para ilustrar a diferencia entre execución e interpretación, vou expoñer un pequeno fragmento do primeiro movimento da sonata de Claro de Lúa de Beethoven. No primeiro caso, o que vamos a ver vai ser unha pura execución. Vamos ver a nivel musical que é o que pasa cando facemos unha foto. E o que vamos ver é que o que fai a cámara é unha execución. Fai unha interpretación literal do que hai diante do obxectivo. Partimos dunha imaxe que son uns pentagramas. Son uns pentagramas e o programa que vamos ver o que fai simplemente é a nivel informático tomar as notas e reproducilas. Só que en un papel nun arquivo informático. Entón, o que vos impido é que escoitedes a música, analicedes a duración de cada nota, tanto no primeiro caso como no segundo caso, que vai ser a mesma peza, pero interpretada de forma distinta. Unha vai ser executada e outra vai ser interpretada. Que analicedes a duración das notas e os tempos, é dicir, cando se pulsan as notas, se hai o mesmo tempo entre notas nun caso que no outro. Entón, agora vamos ver un exemplo do que sería execución. Isto é un programa que o que fai é escoller ese rexistro digital de notas e executalo de forma matemática. Vale, vamos a dar a reproducir e vamos reproducir un fragmento da canción.
Bueno, pois vemos que é unha execución implacable, puramente perfecta, matematicamente perfecta. Ben, pois agora imos comparar esa interpretación co que sería unha interpretación. É dicir, estas notas pasadas pois pola interpretación dunha persoa. Bueno, creo que pode valer para facernos unha idea. Neste segundo caso vemos que as notas hai veces que non duran exactamente o mesmo, que hai un certo retardo na pulsación de algunhas notas que lle dá pois, unha emotividade. Entón, bueno, creo que é un bon exemplo para ilustrar o que é a diferencia entre executar e interpretar. Pero, bueno, vamos seguir un pouco máis alá e vamos facer, pois, seguindo co exemplo, vamos seguir pasando da música a imaxes. Como podemos ver a interpretación no caso das imaxes? Agora vamos compartir unhas imaxes, son imaxes miñas, son imaxes soltas, para intentar ilustrar con imaxes o feito da interpretación. Entón, agora vamos seguir e, primeiro, digamos que vou vos dicir o que aparece na imaxe e despois vou proxectar a imaxe. Entón, no primeiro caso, primeira imaxe, vamos ver pois un muro de cemento e vamos ver dúas sombras, bueno, vense dúas persoas e hai algún elemento máis polo medio. Agora vai nos facer Ángeles a descripción e despois comentamos o que aparece na imaxe. Aí está, Sí, cando eu aí queiras. tamén, sí, o que dis tú que hai hecho o autor logo, se non estou xogou moito co contraste, para min é unha imaxe, a interpretación que eu fago é unha imaxe fría e urbanita, porque sí, son dúas persoas, pero están na contorna dun espazo frío que é un muro de hormigón, eles moi oscuros, aí o muro vendose claro, e aí hai un cartel, non me acordo xusto que pon, pero pon algo de non sei que para a ternura. E a min, pois a miña interpretación é un espacio frío, un espacio moi urbano, que a ternura, bueno,
que sí, que habrá que buscarlle sitio, pero que non lle vexo demasiado. Sí, en efecto. Aquí neste caso, pois, a miña interpretación foi recoller todos estes elementos e crear pois, unha mensaxe. Non? Isto foi pois, destas imaxes que ves e dis tú que é unha foto. Vin un elemento que me chamou moitísima atención, que é ese precisamente, ese cartel, algo sobre a ternura, e foi algo que foi como un flashazo porque ves algo que fala de ternura nun espacio totalmente sórdido, frío, impersonal, e non só eso, senón que se nos fixamos entre as dúas persoas que aparecen de espaldas, pois hai un símbolo nun cadro eléctrico de electricidade, non? Como esa advertencia Sí, que hai sí, nos sí. cadros Sí, de electricidade. Non sí. sei se se está vendo ben a imaxe compartida, sí. Entón, bueno, pois aquí as lecturas pois, poden ser moitas. Estábamos vendo, pois, bueno, é unha parella, fálase da ternura nun espazo totalmente sórdido, entre os dous xusto hai un pequeno é unha advertencia sobre o risco eléctrico. Entón, bueno, aquí, pois, eu creo que bueno, a interpretación pode ser enormemente amplia. Ahora, a seguinte imaxe, pois, seguindo con electricidade, pois, vamos ver unha pegatina sobre unha superficie. Xa nos conta Ángeles. Si volve ser un pouco, pues, o que decías tú, o símbolo ese que ostras, hace 6 anos vía, ese era o símbolo que eu vía dun transformador eléctrico que había cerca da miña casa, de peligro. E logo a pegatina, é que volves a demostrar un pouco a frialdade, e a pegatina volvenos a mostrar, a min como escribiron, é unha especie de monstro na que dun ollo hasta lle sale como unha bola, unha cousa así, que o perigo, a min recórdame un pouco eso, tamén a frialdade dun espacio urbano tamén, e o perigo que pode traer consigo, que non nos acerquemos a ese espacio, que nos manteñamos aloxados. Pois sí, efectivamente. Aquí, pois, o que sería a execución, pois sería pois, a foto dunha porta dun cadro eléctrico. E a interpretación ven de buscar pois, bueno, un punto de vista evocador apoiándome pois, neste dibuixo que me pareceu espectacular. Pareceu espectacular o feito do propio dibuixo e o feito de que esteña xusto encima dunha pegatina que pon peligro de riesgo eléctrico, sumado á propia grafía do que é a pegatina que hai abaixo, non? Co raio e co símbolo de advertencia. Vale, agora vamos ver algo tamén que é totalmente pois, prosaico, irrelevante e que vemos en moitas ocasións cando vamos pola rúa. Cando Sí, queiras, Ángeles. pero a min esta pareceme, por desgraza, unha imaxe que vamos a ter moi presente, penso eu, nestes momentos que nos tocou vivir, que despois desta crise sanitaria da COVID temos unha crise social, unha crise económica, e vese como un espacio que queda vacío, abandonado, como se fora unha cristaleira, e o cartel de disponible, eu penso que vai ser unha cousa, o sea, a min isto evócame totalmente ao medo que ahora mesmo estamos tendo a situación futura, ao que seguramente se nos veña encima. Sí, aquí o que busquei pois foi algo que é precisamente que, bueno, que ten o seu punto de amargura, darlle unha volta e buscar un punto de vista que transmita máis cousas. Aquí, pois, o que me chamou a atención é que estaba dando o sol, unha luz fortísima, e iso, pois, bueno, vese que a zona de sombra quedou totalmente empastada, e gustoume moito a xeometría, o cartel e incluso pois, as fontes, non? O tipo de letra que usaron para o cartel. Volvendo outra vez á comparación entre interpretación e execución, pois esta fotografía pois, podía estar feita pois tal cual como salen as fotografías que saca Google Maps cando vai polas rúas, non? Pois unha foto pode ser unha foto frontal, totalmente impersonal, anónima,
a interpretación xurdiu de buscar algo máis nesa imaxe, de sair do que sería unha foto impersonal, unha foto entre tantas, e intentar buscar formas de transmitir, que a composición da imaxe diga algo máis que por si mesma. Ben, seguimos con outra. Esta outra, pois, bueno, tamén unha imaxe cotiá, que nos vai describir agora Ángeles. Isto que che decía do bodegón é o bodegón típico tal cual. O bodegón típico tal cual, no que, claro, os artistas, non sei se túa, pero vamos, aí xogouse cas luces, os tomates cherry son unha pasada de bonitos, son unha froita moi, vamos, que visualmente é moi chula, e aí no plato branco, os tomates sobre da mesa, o xogo das luces, algo que non deixa ver a totalidade do plato, pero isto é tal cual o bodegón tal cual, non sei o que tú quixeses, pero é unha foto que eu penso que hasta aquí se busca a beleza. Pois aquí, bueno, a execución pois non deixa de ser eso, un bodegón, ni máis ni menos. Aquí hai un elemento que, aparte da propia beleza, que efectivamente, vamos, os tomates son preciosos, a parte deso, pois unha cousa que me chamou moita atención cando vin foi esa ventá como que nos está obstaculizando a visión dos tomates, non? Eu estaba aquí buscando algo, vin algo que non me gustou. Eu creo que a min, polo menos, axúdame a imaginarme que eu estou aí, que eu teño diante esa ventá, e que eso me está, nesa situación, nese espacio concreto, me está impedindo ver os tomates. Esa foi a sensación e o que eu considerei que aportaba o que sería un bodegón, técnicamente correcto, pero que lle daba algo máis. Interpretei máis elementos nese escenario. Bueno, e incluso tridimensionalidade, non? Porque hai distintos planos. Estamos no plano onde estamos nós, despois temos un obstáculo visual, despois tomates, e despois temos un fondo desenfocado, non? Como que para lá hai máis espazo. Entón, pois, eu busquei darlle unha visión un pouco máis alá, que abrise un pouco algunhas lecturas máis e que lle des un poquinho de gracia a maiores o que sería o bodegón. Ben, na seguinte imaxe, pois, bueno, o que sería unha porta dunha iglesia do románico, Ángeles. Esta a min encántame porque os que non vemos, tocamos. E a min cando visito, pois eso, catedrais e demais, encántame. E cando me describiron esa foto, ten xustamente esos remaches tan típicos que parecen unha estrela de 4 puntas. Chíframe, que cando vin esa foto, pois eso, o que ahora mesmo non podemos facer, que é viaxar, a min esa foto encántame. Ademais, pero despois ten así elementos, porque se ve por un lado, hasta se ve como unha tela de araña na que hai algo preso, e sobre todo, a min o que máis me gusta desa foto é os remaches, que se ve un poquinho unha parte da columna. Pareceme raro, porque me dixeron que a porta que era verde, e verde, non sei, parece un color un pouco estranho, pero que xoga moito o verde, porque a porta en sí é clara, os remaches son super oscuros, e logo o fondo tamén se xoga un pouco ca claridade, ca oscuridade, pero bueno, claro, aí persoalmente a min os remaches, que é unha cousa que me encanta tocar nas portas das catedrais, dos castelos, é unha cousa que me encanta. Pois sí, moi ben. Pois aquí a parte que sería de execución, pois sería a porta dunha iglesia románica, con todas as connotacións estéticas que nos maravillan. Como interpretei eu esta porta? Pois eu esta porta interpreteina con esta recandea, non? A semente do castiñeiro. E ademais, non só está a recandea, é que a recandea estáse columpiando no fío dunha araña. Dunha araña. Co cal, pois, bueno, a min pareceume super evocador, e gustoume moito esa visión, e intentei interpretala de forma que, bueno, pues as persoas que puderan ver isto, pues puderan tamén crearse nesa figura que me pareceu tan evocadora desa recandea mecéndose polo vento no fío dunha araña. Seguinte imaxe, cando queiras, Ángeles. Esta
esta é complexa porque esta é que hai unha luz que ilumina a unhas ramas, entonces a miña mãe, que foi a primeira que me describiu, vía a luz xoga aí dunha maneira que fai unhas bolitas azules que dicía, xa sei que non son, pero parecen como os ovos dun páxaro azul. Entón esta chamei eu o nido con ovos de páxaro azul. Eso, como eu penso que aí que destaca son esas polas que hai algo que as está iluminando, que lles dá así uns brillos, unhas formas especiais, e que incluso se ven esos puntos de luz aí en cores como un azul aí no medio da oscuridade, e dese punto de luz que hai aí que ilumina, a min é o que me chamou a atención desa foto. Sí, aquí nesta imaxe o que sería a execución da imaxe pois sería simplemente unha porta aberta dunha casa abandonada, nunha casa que está en ruínas, e que, bueno, son as luces da mañá, entón o sol pois, está empezando a dar no interior desa casa ruinosa. A interpretación miña como foi dese escenario? A interpretación pareceume fascinante esa especie de raíces que están colgando do teito, que están iluminadas polo sol, e ao mesmo tempo pois ese rombo, non? Ese romboide que está á esquerda proxectando a luz do sol, e pareceume un xogo xeométrico estupendo. Entón, pois, bueno, fixen unha interpretación deses contraluces tan duros, non? Desa luz tan dura do amencer, tanto no oco da porta como das propias raíces. Bueno, pareceume un conxunto, pois, aunque só seña desde un punto de vista puramente xeométrico, pareceume moi interesante. Esta da nube, Ángeles. Esa penso que é a foto máis chula, porque é a nube que todos de pequenos pensamos nela, co ceo, polo visto, cun azul super chulo, e logo a nube está de tal cual o algodón de azúcar das feiras, pero que logo está polo medio unha rama, non sei de que árbore é, pero que ten uns fruitiños roxos, e entón aí os puntiños roxos da nube, aí sí que nos dá lugar a que a nosa imaginación vole, porque o típico exercicio de deitome na erva, miro para a nube, eu vexo un león, outro ve un elefante, outro ve un tren, pois aquí os puntiños tamén poden ser os ollos dese elefante ou poden ser as pecas da lúa. Esta foto é unha foto, penso que preciosa. Bueno, pois aquí entran pois dous elementos basicamente. Como executamos esta foto? Pois esta foto pois podemos executala pois, como tantas outras veces, pois as nubes a veces adquiren formas estupendas, maravillosas, pero comparadas con outras imaxes, pois ao mellor non adquiren unha diferencia a outras imaxes de nubes. Donde busquei aquí a interpretación desta escena? Pois en situar estas arborescencias, non? Estas polas desta árbore, situalas como se estuveran dentro da nube. E xogar a unificar os planos e deixar, digamos, como un mural no que, bueno, pois ao final son todos elementos que están nunha bidimensionalidade. Bueno, é unha imaxe que intenta de alguna forma buscar a coincidencia e facerse unha lectura un pouco distinta do que sería unha foto dunha árbore cunha nube no fondo. Vale, seguinte. Bueno, aí tamén é unha foto super chula, porque a imaxe central é unha planta, además unha destas plantas, unha das persoas que máis comentou díxome que debía ser hinojo, sin embargo, a miña irmá dicime que non, que é unha planta que é moi habitual aquí cerca da miña casa, que ten unhas floriñas blancas, non sei ao final cal das dúas será, pero bueno, dá igual. O importante, o centro é a imagen, e todo demais difumínase, pero difumínase en uns, o sea, como se eso estuvese no medio como dunhas nubes verdes, dunhas tal,
que tamén queda unha cousa super chula, e iso, unha cousa tan sinxela como é unha erva do campo, é o centro e dalle cor a todo que se lle pon ao redor. Sí, bueno, efectivamente, é unha, é unha erva seca, está seca. Como busquei interpretar eu esta erva? Pois busquei interpretala e dándolle o protagonismo, facendo foco na erva, buscando un desenfoque, o máximo desenfoque posible do resto. Coa particularidade que, de fondo, pois, está a luz do día. Entón, pois, foi unha búsqueda neste caso, de simplificar a imaxe e de darlle protagonismo a solamente pois, un elemento, o cal, pois, bueno, é algo que veremos máis adiante tamén, cando falemos un pouco de técnica, é que é un recurso que normalmente funciona moi ben. Aquí, pois, a interpretación consistiu en aillar totalmente a imaxe, o obxecto, non? Que nos chama a atención, que é o obxecto central, e deixar todo o resto nun segundo plano, e buscando ao mesmo tempo que ese segundo plano fose un pouco distinto no sentido de que hai luz, é unha especie de contraluz. Aunque o que é a erva ten unha iluminación frontal, a luz tamén ven de atrás. Vale, a da cruz. Agora ven a da cruz. Isto para min é unha incógnita que teño moitas ganas de que diga Nacho como fixo esta fotografía, porque é como se fotografiase o interior ou desde o interior dun edificio que está totalmente a oscuras, e imagino que vacío como unha nave, e vense ali dúas ventanas, que as ventanas tamén están como cando se busca o punto de fuga, como non están exactamente, están como que as ves na distancia, unha máis alta e outra máis baixa. E as ventanas dan para fora. Estamos dentro da oscuridade, pero ao mesmo tempo, pero fora hai luminosidade, hai erva, hai claridade. E o que sí que me chama a atención que é esa especie como de cruz que hai no medio da foto, e que non sei como a puxo aí, pero que a min que me dá, eu chamolle a eso, a incógnita. En matemáticas a X tamén é incógnita, e como hai un X aí, pois esta foto é incógnita. Pois sí, efectivamente. A ver, cal é a execución desta foto? O sea, esta foto como se podría executar de forma matemática? Pois, bueno, ao fin e ao cabo sería sacar unha foto da cristaleira dun local abandonado. Creo recordar que non era nave, era máis ben un baixo dun edificio, e sí que se vía que dentro que estaba abandonado. Entón, cal foi a miña interpretación deste escenario? Pois o que me chamou moitísima atención foi esta cruz, que simplemente son os restos de cinta adhesiva polo outro lado do cristal. É que era un día de moita luz tamén, e esas dúas ventás que aparecen á dereita, o que facían era meter moitísima luz. Co cal a cámara o que fixo, pois, aparte de subexpoñer, aparte do que lle axudei a subexpoñer, para que me interesaba que quedaran coa luz adecuada os elementos realmente que nos chaman a atención, que son esas ventas laterais que dan a outra rúa, con esta cruz que son os restos dunha cinta adhesiva. Entón, bueno, aquí a miña interpretación consistiu en aillar os elementos, simplificalos, que só se vise isto, a cruz e máis as ventás, e que, de alguma forma, tamén xogasen entre eles, xogasen coa xeometría. A parte de que a lectura que lle das tú pois, tamén ben moi a caída, no sentido de que pois, unha xeo, ao final, pois, representa a incógnita. Entón, bueno, aquí as lecturas que pode haber pois, poden ser miles, non? Vamos á seguinte, que este é o do sinal. Esta foto para mí é un pouco como a contradicción, non? Eu para lembrar a orden e tal teño que dar así un nome, e é a contradicción. Aí hai no medio de unha natureza que é totalmente invasiva, que está totalmente... Hai un sinal de prohibido o paso. O sinal está xa deteriorado, oxidado, cheo de verdillo, estropeado. Entón, cal é a contradicción? Ese sinal de prohibido o paso, xeralmente poñémolos en espacios urbanizados, en espacios que están xa adiestrados polas persoas, pola humanidade. E isto
a quen está prohibindo o paso? O sea, estamos nun espacio, ao contrario, totalmente asilvestrado. É o que digo, a natureza é totalmente invasiva e come esa sinal. Entón, parece aí totalmente que é unha contradicción, que é unha contradicción e que é unha advertencia. Non lle poñas portas ao campo, que é o refrán este típico, o sea, a natureza cando quere é a dona, é invasiva, estamos facendo moito dano, queremos tal, pero a natureza ao final pode se impor, é un pouco o que interpretou nesta fotografía. Pois sí, efectivamente. Aparte, unha cousa que me interesa a mí moito e que podemos falar máis adiante é a interacción entre o que é os proxectos humanos, as obras humanas e a natureza, a interacción que se produce entre ambos. Pero, bueno, indo ao que estábamos falando, esta foto interésame no exemplo que estamos poñendo de diferenciar o que é a execución da interpretación, no sentido en que nesta foto hai moi pouca distancia entre a execución e a interpretación. Non é unha montaxe, é unha foto que está sacada tal cual, o que sí ten é que busquei unha perspectiva na que non se vise máis elementos humanos que o sinal. É dicir, ese sinal está á beira dunha pista, pois que está bastante abandonada, pero procurei que non saíse a pista para illar máis aínda o elemento. Neste caso, por que non hai diferencia entre interpretación e execución? Porque se disparamos sin pensar moito máis, a foto xa a temos. O sea, a foto xa fala por si mesma. Aquí non hai moito que interpretar, non hai moitos elementos que compoñer, non hai moitas ideas que compoñer. Digamos que aquí, pois se poñemos a música interpretada por unha máquina, un programa, e a música interpretada por unha persona, apenas habería diferencia. Porque ese tremendo contraste que hai entre ese elemento que vemos e o elemento natural que hai detrás, pois casi desde onde disparemos vamos conseguir ese efecto. Digamos que a foto aquí pois prácticamente está feita ela sola. Vale, seguimos co letreiro. Sí, a min esta foto tamén é unha contradicción, porque vamos, está aí o letreiro este típico de toda a vida de fai moitísimos anos. Eu lembro que tiña unha tía que traballa, según me dixo miña irmá, eu teño unha tía que traballaba nunha paraguería fai anos, e tiña tal cual ese cartel. Pero a cousa é que o cartel de aberto, que creo que é de cores claros, roxos ou así, bueno, está nun fondo, non sei se é unha porta, si que totalmente escuro. Entón, claro, aberto a que? A nada, a escuridade. É a contradicción, non? Sí, aberto, pero a que? A que? Se o fondo é totalmente escuro, negro, non abres a nada. Pois este caso é similar ao anterior. Neste caso, o que si tuven que facer foi oscurecer un pouco o fondo. Pero tendo á vista esta imaxe, pois realmente non hai, aparte deso, de escurecer o fondo para destacar moito máis o que é o letreiro, aparte deso, non hai moito máis que interpretar. O sea, cando estás sacando esta imaxe, non hai moitos máis elementos que ter en conta. Bueno, hai un elemento importante a ter en conta que é darse conta desta toma. O sea, ver que aquí que pode haber algo interesante, pero máis alá deso, tamén a foto está prácticamente feita. O único que hai que facer a foto, unha vez que a tomas, é oscurecer o fondo, que non haxa luz detrás, non se ve algo que está totalmente pechado. Vale, pasamos á da árbore. A min esta foto un pouco lembrame a foto anterior na que a herba era a protagonista e todo o demais quedaba difuminado. Aquí tamén o tronco da árbore, esta árbore grande, mentras que a outra era unha herba morta, esta non, esta é unha árbore grande, frondosa, impresionante, e xogas aí bastante, penso, cas luces e co demais, pero o importante é a árbore, todo o demais queda máis difuminado, como que xa ten menos importancia. Bueno, pois aquí, a parte de execución, pois, vamos, é sacarlle unha imaxe, unha foto a unha árbore con parte do tronco e parte das ramas. Pode haber millóns de fotos similares. Que busquei eu aquí para darlle o meu punto de vista? Pois vin que había un fondo nevoento, era unha tarde de chuvia e a parte de nubes baixas,
e vin que había pois, aí un grupo de follas pois, que estaban secas. E iso foi o que me chamou a atención e me levou a interpretar esa árbore en función desas follas que estaban aí no medio de color amarelo secas. A maiores, bueno, pois vedes que está, bueno, no que son os bordes da imaxe, pois está un pouco desenfocado, que tamén, bueno, forma un pouco parte tamén da técnica para intentar centrar a atención no medio. Entón, a parte de interpretación está aí. Está en centrar dese elemento que destaca, non demasiado, pero sí que se ve bastante ben, de follas secas, pois nun árbore que noutro, vamos, que é unha árbore que está verde, que está viva, e que é unha árbore que expresa que está viva, pero ao final vemos esas follas secas aí no medio. O letreiro, o cartel grande, Ángeles, Sí, sí, sí. Vale, aquí outra vez volves un pouco, penso eu, a interactuación entre o humano e a natureza. E aí hai e tamén un pouco entre o humano que se mete no medio da natureza e ás veces pois queda un pouco abandoado, o sea, vese un pouco a decrepitude humano. O cartel está como vello, como abandoado. O que sí é que vese tamén un tendido eléctrico, é un pouco o que che estou comentando, que vese que a veces o humano que se mete no medio da natureza é que o deixamos abandoado e que dá esa imaxe un pouco decrépita de como queremos interferir na natureza e ao final acabamos abandonando e deixamos aí elementos abandoados, elementos avellentados. Bueno, eu aquí aquí se está claro o exercicio, a diferencia entre o que é a execución e a interpretación. Estes cartéis de anuncios que vemos á beira das estradas e que cada vez vemos máis pois abandonados, co papel do que era o anuncio pois caído ou a veces incluso non está, a min parecenme fascinantes. Fascíname ese tipo de cartéis que vemos. Incluso hai algúns deles que son puras obras expresionistas, o sea, son puras obras expresionistas da interacción da natureza cos elementos humanos. Pareceme que teñen unha potencia plástica tremenda. Que busquei eu aquí? Pois salir do que sería algo totalmente incluso feo, prosaico, sórdido e gris, que expresa decadencia, a, de alguna forma, dignificalo, non? Buscar un punto de vista que a través da xeometría, dos elementos arquitectónicos, da tremenda expresividade que teñen os trazos que quedan neses tremendos paneis, pois convertilo en algo que a simple vista pois é algo que incluso resulta desagradable moitas veces de ver. Para min ten un brillo ese tipo de elementos moi grande, moi grande. Entón, bueno, pois a interpretación vai nese sentido de embelecer algo que en principio é pois incluso desagradable. Vamos á última. Isto volve ser outro bodegón, pero aí utilizaches unha mazá e centraches o elemento central é a mazá, o demais aí ao lado o coitelo, pero o coitelo típico de madeira, pero como que se difumina todo, e a mazá está partida ao medio. A verdade que ves, foron 3 personas as que me escribiron as fotos e ningún me dixo se a mazá era verde, se era roxa, pero está partida. E sí, o que destacaron as 3 personas que mo describiron foi que a mazá está partida e que xa leva un par de días partida polo menos porque xa empeza a estar oxidada a parte de arriba. Entón aí xoga moito o contraste de como está con estar oxidada toda por a parte de arriba, a mazá está clara e despois está a outra mitad da mazá que é máis oscura e o xogo aí das luces de que o coitelo se este super casi moi difuminado, xa non se apreza tanto. Pero eso, volve ser un bodegón que utilizamos neste caso unha mazá xa un pouco na súa decrepitude.
Pois sí, isto é unha imaxe que, bueno, todos vivimos algunha vez de cortar a froita e ver a peza da froita pois, ao lado dun goitelo. É algo totalmente rutinario, ordinario, que non ten nada de especial, pero que neste caso pois, a min pois, me inspirou especialmente. Eu creo que este é un bon exemplo de algo que é cotiá, que ao final o cotiá é o que nos acompaña sempre, é realmente valioso, e intentei buscar unha imaxe que transmita unha vivencia e ao mesmo tempo pois, o paso do tempo e, e o feito de que teña, bueno, que haxa tan poucas cousas en foco, é dicir, nítidas, que se vexan ben, pois tamén pois, que expanda un pouco a imaginación. Esta é, bueno, a última foto neste sentido para poñer o exemplo da diferencia entre execución e interpretación. E, bueno, eu anímovos a que, como exercicio tamén, pois, faigades no que na vosa cotidianía, pois, tomas fotográficas interpretando. Tomas fotográficas en cousas que realmente pois, nos acompañan todos os días e que non lle damos maior importancia, e que busquedes pois ese brillo, ese ángulo, esa luz, algo que faga ese escenario que o faga voso, que saia do voso punto de vista e da vosa forma de mirar. E, bueno, nada máis. Por hoxe quedámonos no punto de execución e interpretación. Na próxima sesión pois, teremos unha estrela invitada, co cal, pois, bueno, axudarános a ver as cousas con outros ollos. E, bueno, vémonos o próximo sábado. Boas fotos.